Veña, fin de semana grande de Entroido, con moitas vilas galegas cheas, e isto repercute no peto. Porque poucas festas non temos, e boas. 11 son de interese turístico, aquí temos, pois, por exemplo, as pantallas, os cigarróns, as madamas, tamén os xenerais da Ulla. En 175 concellos, mañá, ou pasado mañá, o mércores de Cinza, vai ser festivo. O Entroido, sobre todo, destaca aquí na provincia de Ourense. A ocupación roldou o 100% durante esta fin de semana, con prezos que van dende os 50 ata superar os 300 euros en habitacións que son máis luxosas. Algúns estudos, ollo por certo, din que o beneficio económico pode verse multiplicado ata por 5. E non sabemos se será tanto o proveito en Xinzo de Limia, onde facemos parada agora con Xoel Rodríguez. O que sí se multiplica ali, sen dúbida, Xoel, estámolo a ver, e a troula e a xente. Sí, David, moita xente, moitos deles son veciños destas localidades, outros que son emigrados que retornan durante estas festas o seu Ourense natal, e tamén os hai que veñen a gozar desta festa dende distintas provincias galegas ou mesmo dende outros puntos de España. Moita xente tamén, moita variedade nos disfraces, poden ver as miñas costas, algún veñen de animais, outros veñen de superheróis e outros de algo máis da actualidade. De feito, vimos por aquí pasarse a Nicolás Maduro nos últimos minutos. Eses disfraces requiren dun certo grado de investimento e que o Entroido necesariamente vai ligado á economía. En localidades como Xinzo de Limia, por exemplo, o Entroido é un verdadeiro motor económico para este primeiro trimestre do ano, e en outras, como en Ourense, como comentabas, a ocupación ronda prácticamente o 100%. En definitiva, aloxamentos, comercios e tamén o sector da música ven no Entroido un xeito de combinar o desenvolvemento económico coa troula, coa tradición e coa cultura. Fin de semana con cartel de completo no Triángulo